É un ecoloxismo popular que adquire coñecemento local e coñecemento científico e coñecementos globais que incorpora na súa propia autorreflexión sobre un proxecto que vai afectar as súas vidas, que vai afectar a vida dos seus fillos, a vida dos seus netos e a vida de todos. Pero que ademais é un atentado exagerado contra a biodiversidade, vale? Está non só a carón dun espacio protegido, sino que físicamente vai estar nun lugar identificado pola propia Xunta de Galicia para ser protegido xa nos proxectos de 2008 e de 2012. É absolutamente insólito que un lugar que foi identificado polos seus grandes valores xeoedáficos que son únicos no mundo vaya a ser dilapidado por unha fábrica polo capricho non só dunha empresa, sino tamén dunha administración pública, e que ademais ten unhas implicacións moi elevadas na socioeconomía do lugar, non? Un lugar, a Ulloa, que ten, por exemplo, moito máis emprego no sector primario que a media de Galicia, que hai moitos proxectos innovadores, que se está tendendo cara a agroecoloxía, cara a proxectos que teñen moita ligazón co territorio, moita ligazón coa natureza, non? E todo isto podese vir abaixo coa instalación, con convertir unha zona rural e que ten moito futuro e onde a xente vive moi ben e vive moi contenta nunha industria que, ademais, Galicia nin quere nin necesita.